Corre, corre. Steffi, Que pasou? levas demasiado tempo xogando no computador. Está ben. Sí, isto é melhor. Entón lerei. Boa ideia. Steffi, Imos xogar. Vai? Sí. Que pasou? Isto que é? Como pasou isto? Papá, axúdame. que te passou? Steffi, oh, não. Que é isto? Não te preocupes, Steffi, imos ao médico. Está ben. Respira, expira. Olá, doutor. Hola, en que podo axudarte? Apareceu algo estranho na pele de Steffi. Doutor, por favor, axúdeme. Ben curioso. Por favor, túmbate na cama. Está ben. Uai, meu Deus, Steffi, te sticker push. Oh, não. Oh, doutor, como pode axudar? Sí, Steffi, que estabas facendo antes de que isto pasase? Xoguei a videoxogos. Oh, não. Pensei que estavas a ler. Non te preocupes, creo que sei como arranxar isto. Proba a ler libros en vez de xogar a videoxogos, vale? Está ben. Demasiadas horas diante da pantalla poden facer que o teu mundo sexa un pouco máis pobre. Os ollos cansanse. E o tempo pasa. A vida é moito máis rica máis alá do ceo. Bravo, funcionou. Uau, Steffi, desapareceu a tua varicela de adesivos. Nenos, recordade, non pasedes demasiado tempo cos vosos dispositivos. Grazas, doutor. Agora entendo. Quedareime co libro. Adeus. Gústame isto. Delicioso. Oh, que é isto? Tenho que ir ao médico. Perfecto. Olá, doutor. Podes axudarme, por favor? Parece que tes unha varicela de adhesivos Dasha. Túmbate, por favor. Necesitamos pinzas. Está ben, imos comprobar. Ouch! Ainda. Non pode ser. Non podo crer iso. Que estabas facendo antes de que isto pasase? Estaba a comer comida lixo. Ai non, xa está. Que fago agora, doutor? Proba a comer comida saudable en vez de comida lixo. Uau, funcionou. Grazas, doutor. Nenos, recordade, non é bo comer moita comida lixo. Alex! Xa vou. Alex, o jantar está preparado. Bom proveito, Alex. Grazas. Teño que lavar as mans? Non creo. Oh, non. Teño que ir ao médico agora mesmo. Hola, doutor. Axúdame, por favor. Parece que tes unha varicela de adhesivos. Ai, que facemos? Só necesito tomar unha mostra para analizar. E Alex, lavaches as mans? Que sucias! Sio. Axuda, os xermes malignos atacan. Non te poñas nervioso, Alex, queda aquí. Wow, yupi! Atrapa este exermen desagradable. Ui! Yupi así, doutor? Doutor, mentín, non lavei as mans. Pero agora entendes o importante que é lavar as mãos. Sí, doutor. Wow! Aia!
segue sempre hábitos saudáveis e cuida da tua saúde. El, que é isso? Virus? Não te achegues a mim. Oh, suponho que o relógio não funciona. Suponho que estou a salvo agora. Aléjate. Aléjate de mim. Sei que fazer. Sim, fixe-no. Ai, minha, nada ajuda. Eva, ¿qué pasa? Hay un montón de virus. Aquí. Sei que facer. Sígueme. Os virus odian a auga e o xabón. Sí, imos a mozar hielo. Hay tantos. É hora de que se vaiam. Saíde da minha casa. Não te preocupes, axudarei-te. Dasha, cuidado. Grazas, salvaches-me. O último. Sí, conseguímoslo. Está bem. Graças pela ajuda, Dasha. Ninguém pode assustar-nos agora. Oh, que é isso? Imos comprobá-lo. Chá. Tantos vírus, tenho tanto medo. Não vou sair. Olá. Hay tantos. De onde vinieron todos? Dasha, cando foi a última vez que fixeches a colada? Não sei. Estes parecen a tua roupa. Sígueme, teño un plan. Xa está. Imos necesitar isto. Opa! Uau. Vou salvar esta casa dos vírus. Apuremos. Xa está. Agora é a miña quenda. Toma isto. Está funcionando. Imos coller esta roupa sucia. Qué guay. Ai non quedeis en panos, pero aínda hai moitos virus. Que fago agora? Oh! Teño medo. Hai demasiados. Teño máis xabón. Peña, podemos facelo. Si podemos... Si gañamos, agora por fin podemos relaxarnos. Está ben, o meu traballo está feito. Marcho agora. Grazas pola axuda, Dasha. Papá. Menos estou na casa. Xa está. Como? Hai tantos virus fora. Paguémolo. Imos. Imos. Xa te teño. Hai demasiados. É hora dunha festa de escuma.
Iso significa que é hora dunha festa de escuma. Ai, a miña cabeza. Que pasou? Non me sinto ben, así que por favor planifica o teu día e toma as túas propias decisións. Vale, papá, mas nosas propias decisións. Eva, imos preparar o almorzo. Imos. A miña elección para o almorzo de hoxe son froitas deliciosas e saudables. As froitas son boas para ti porque están cheas de vitaminas, minerais e fibra. Atención, nenos, demasiados caramelos e doces son malos para os dentes e a saúde. Imos escoller que vai na miña ensalada de froitas. Agora engada unha cullarada de yogur natural. As froitas e o yogur poden proporcionar enerxía sostidas en un pico de azucre. Esta non é unha elección saudable. Atención, nenos, demasiados caramelos e doces son malos para os dentes e a saúde. Eva, pero iso é tan insalubre. Por que escolixes isto? Tefi, pero esa é a miña elección. Para manterte forte e enérxico, debes almorzar saudable todos os días como avea, ovos, froitas ou yogur. Ei, Eva, imos poñer a proba a nosa forza e intelixencia xogando a este xogo. Oh, vale, pero non por moito tempo. A miña cor é amarelo, a túa cor é verde. Imos enchelo. Os últimos dous. Viva, gañei! Viva! Parabéns, Sefi! Gañei! Estou esgotado. Veña, Eva, tauta comigo. Pasarei diso. Probemos as miñas novas alfombras de baile. Ei, Eva, ven únete a min. É moi divertido. Non grazas, Sefi. Eva, bailar e os xogos activos son bons para ti. Ah, non me importa. Idea! Imos inflar esta pelota verde cunha bomba. Eva, mira a miña xigante pelota verde. Ven e únete a min. Non, estou ben aquí, Sefi. Nenos, é moi importante tomar descansos dos aparellos electrónicos. Xoga, le e divírtete para manterte saudable. Isto parece realmente divertido. Teño moita sede. Necesito coller unha bebida. Oh, esa é unha boa idea. Nenos, se queredes facer unha bebida saudable usando limón, menta e lima, seguideme. Limón, imos espremer ben. O seguinte paso son follas frescas de menta. Vai ser saboroso e saudável. A continuación imos engadir rodajas de lima. Un pouco máis de limón. Agora temos que mesturá-lo todo. Atención, nenos, demasiadas bebidas azucradas son malas para os dentes e a saúde. Só mira isto. Non creo que iso sexa unha elección saudable, Eva. A auga fresca é mellor para ti. Eva, sabes que os refrescos non son saudables para ti? Por que o escolixes? Esa é a miña elección. Como che gustan as miñas novas alfombras de exercicio, Eva? Bueno, está ben, supoño. É hora de gimnasia. Queres unirte a min, Eva? Non grazas. Estou ben aquí.
Nenos, a gimnasia e o exercicio son moi bons para ti e o teu corpo. Muévete todos os días para manterte forte e cheo de enerxía. Imos poñer música divertida. Can you hear that ring? Isto mesmo parece esgotador. Wanna show you, wanna share with you. Veña, Eva, iso é fácil. Non sei, estou moi cansa. Hey yo, can you see the lights? Turning music all the way up, way up. Hey yo, clapping to the stars, let them know. Foi moi intenso. Vou buscar un petisco. Eu tamén necesito un petisco. É hora dun pequeno petisco. Os petiscos saudables axudan aos nenos a medrar fortes, a estar cheos de enerxía e a sentirse ben todos os días. A comida lixo non é saudable. Come comida saudable para manterte forte. Proba un kiwi. Os kiwis están cheos de vitaminas e minerais que axudan a limpar o teu ventre. Eva, iso non é nada saudable, pero esta é a miña elección. Steffi, estou demasiado esgotada. Estou chea de enerxía. Veña, imos xogar. Síntome moito mellor agora. Imos ver como están as rapazas. Hola, rapazas. Como foi o vosso día? Alégrome moito de que te sintas mellor agora. Espero que fixerades boas eleccións hoxe. Por suposto, non sei por ti. Genial. Nese caso, imos comprobar. Estou lista. Ei, e agora tes que recoller todas as bolas segundo a cor. 3, 2, 1, xa! Eu. Gañei. Moi bo traballo. Steffi, é a hora do seguinte reto. Yupi, encántame o xogo do arco da vella. Eva. Yupi, conseguino. Ben feito, Steffi. Imos passar ao seguinte reto. 3, 2, 1, xa! Yupi, gañei. Yupi! Xa remataches? Estou tan esgotada. Moi bo traballo, Steffi. É a hora do último reto. Yupi. Gañei. Estou moi cansa. Isto é tão difícil. Quero o troféu. É meu. Sei por que estás tan cansa, Eva. Por quê? Porque estiviches tomando decisións incorrectas todo o día. Nenos, recordade que a comida saudable, a auga e o exercicio fanos felices, cheos de enerxía e fortes.